Pois temos que falar a esta hora de fútbol con mayúsculas, como a mí me gusta decir. Seguimos ao Deportivo Real Madrid, o Real Madrid e o Deportivo nas súas respectivas competicións. Logo do parón de seleccións, o Real Madrid voltaba á Liga a Sports, EA Sports, se o digo así en inglés, a Liga de Primeira División, que para entendernos pois gañaban o seu partido frente á Real Sociedade con polémica, estivo moito tempo con 10 por a expulsión de Huijsen, por unha moi discutida tarxeta vermella, falaremos. E logo o Deportivo pois está segundo na clasificación, a un puntiño do Racing, que sigue sendo líder, malia que perdeu onte frente á Cultural Leonesa. O Deportivo gañaba 1-5, aplastaba a domicilio ao Mirandés con unha exhibición con, bueno, dando pois moi boa imaxe. Eso si, é un rival feble, eso hai que telo en conta. E os de Antonio Hidalgo levan 5 xornadas invictos, levan neste caso pois 3 vitorias, perdón, e 2 empates, non coñecen a derrota, están en postos de ascenso directo a un punto do líder. Bueno, pois todo estupendo. Imos analizar a trayectoria dos dous equipos, como sempre, pois con os Fernandos, con Fernando Blanco, exdirector e director de honra da Escola Galega de Adestradores de Fútbol. Que tal, Fernando Blanco? Moi bo día. Hola, bo día. E tamén temos a Fernando Sampedro, que aparte de outras moitas cousas, de escritor, experto en rock, en cine, xornalista e, por suposto, futboleiro, que non futbolista, que non o mismo, futboleiro e seguidor, ademais, do equipo dos seus amores, que non é outro que o Real Madrid. Que tal, Fernando Sampedro? Moi bo día. Moi bo día tamén a todos os dous. Bueno, que vos pareceu a fin de semana, xa que, bueno, acabamos de mencionar a Fernando Sampedro, que ten ese cariño que lle ten ao Real Madrid. Pois vamos a empezar, se vos parece, falando un poquinho de como foi a xornada para un Madrid que gañaba o seu partido frente á Real Sociedad, pero que neste caso con moita polémica. Fernando Blanco, neste caso, vamos a empezar por Fernando, por veteranía. A ver, a miña pregunta é clara: que te pareceu o partido do Madrid frente á Real e, ademais, que te pareceu esa xogada polémica? Contanos. Bueno, a decir verdad, o tema do Madrid só puden ver o resumen. Sí que vin a xogada, que a repetiron moitas veces, porque, bueno, estuve vendo outros partidos e, en concreto, por eso non pude chegar a ver o Madrid, ¿no? Pero, bueno, a verdade é que a polémica toda en ese partido, un partido que se estaba poñendo de guante blanco para o Real Madrid, pois penso que ao final centraron todo o partido en esa expulsión no minuto 30, que lle pudo haber complicado o Madrid. Ayer incluso os programas deportivos máis dunha hora estuveron falando con os árbitros e todo o tema se centraba na tarxeta vermella a Huijsen. O sea que fixeron un comunicado tamén o Real Madrid. O Real Madrid, pois bueno, se plantexou con un bon sistema de xogo, polo que puden ver, o pouco que vin no resúmenes, pero que se iba xa ao descanso con un 0-2, un Real Sociedad que está en horas baixas, que todavía non sabe o que gañar ningún partido. Me parece que son como o Celta dos poucos que ainda non gañaron. Entonces, bueno, a polémica veu despois, gracias a que gañou, se non se podía haber liado parda, porque a verdade é que a tarxeta, por máis que vin, é bastante rigurosa, eso sí. O sea, a altura do campo que está, con outro xogador pegado do Real Madrid, penso que Gil Manzano foi bastante riguroso, e a veces se complican a vida cando era un partido que non tiña maior problema, e de feito o Real Madrid foi capaz de gañar con 10. E o Madrid que sigue sendo líder da clasificación. Bueno, Fernando Sampedro, supoño que ti terás claro tamén, me vas a decir que a tarxeta non foi, para mí non foi tarxeta, pero non vermella. Non, que solo foi vermella para o señor Gil Manzano, porque isto que quede claro, os árbitros piden humanizarse e que se les chame polo nome e o apelido. Pois non, señores, non, porque é que ni non merecen.
e non merecen porque que están demostrando xornada tras xornada, e os números o din, se queredes os comentamos agora, e non é madridismo, nin forofismo, nin bufandismo, son datos, son datos. Logo que cada un os interprete como queira. Pero é que xornada tras xornada, non só nos partidos do Madrid, porque perxudican tamén a outros equipos, o Atlético, sin ir máis lexos, vamos, o penúltimo equipo o que eu lle podo ter simpatía é o Atlético de Madrid, pero que tamén está saindo, a veces beneficiado, evidentemente, como o Madrid, como a todos, pero predominan que as decisións non só en caer do seu lado, o Rayo Vallecano e outro, bueno, pero a enfermedade futbolística máis extendida deste país é o antimadridismo, eso está moi claro, non? En todas as cidades, en todos os povos, hai seguidores, socios do equipo local, sexa cal sexa, pero todos os equipos que non son o Real Madrid comparten unha boa porcentaxe de antimadridismo. Eso é o que teñen todos en común. E os árbitros como seres humanos, que son, encima, coaccionados polas corruptelas da consabida Liga Negreira, que xa non vou entrar aí tampouco, porque a verdade é que é unha pesadez xa a estas alturas. Bueno, pois cada xornada estamos vendo que pasan cousas que non teñen sentido. Xa non só a expulsión de Hausen, completamente de acordo co que dixechedes vos, que aparte é que o Oyarzábal é un xogador lento, non estamos falando de Mbappé, nin de Gareth Bale. O Oyarzábal é lento, poderá gustar máis ou poderá gustar menos, pero como xogador é lento. E tendo a Militao a menos de 20 metros, anda que non iba a chegar Militao. Que lle sacas a Mariela? Bueno, pois mira, vale, perfecto, non pasa nada. Pero desvirtuar un partido, porque sí, que xa estaba desvirtuado, ollo, dentro do minuto 12, porque ese fora de xogo que lle pitan a xogada de Mbappé e Güler, eu tiña entendido, non sei, corrixídeme se me equivoco, porque non estou o día das novedades do reglamento. Bueno, non estou o día porque creo que nin eles mesmos están o día. Antes se decía que só iba a ser fora de xogo cando estivera adelantado por ese semiautomático, por esas líneas que tiran, que non se sabe de onde sale, que as podo facer eu con un ordenador, el chat GPT, por exemplo, pois con a parte do corpo que fora factible de impulsar, de meter un gol con ela. Vale, non por unha uña. En fin, pois eso, esa é outra. Pero bueno, o sea, que xa dentro do minuto 2 xa se lleveu o plumeiro, unha vez máis, a Gil Manzano, non é nada novo, baixo o sol, a vida sigue igual, e bueno, pois polo menos o Madrid soupo aguantar o tirón da Real Sociedade na segunda parte, que o intentou con máis vontade que peligro real, pero bueno, vale, o penalti foi, evidentemente, o penalti de Carvajal, que serviu para que a Real se metera no partido con ese gol. Bueno, penalti, eu recordo un de Piqué que non lle pita, exactamente igual que non o pitaron. Xa estamos. A ver, a expulsión para mí foi moi rigurosa. Eu non estou de acordo contigo en que haxa unha caza de bruxas ao Madrid, que penso que non. Ves moito Real Madrid TV, creo, pero con todo cariño os compañeros, pero a ver, sí que se equivocan moitos árbitros, e en este tipo de xogadas que son, claro, deixas un equipo con 10 moito tempo, home, tiñan que ter moito máis claras cousas. Creo que se equivocou Gil Manzano, pero vamos, de aquí a Lima. Pero bueno, de aquí a que sea unha persecución, bueno, eso é moi opinable. Non, Fernando Blanco, é opinable, non? Sí, penso que sí. A verdade é que para min, penso que quizás desde o tema Negreira o Real Madrid se volcou moito nas protestas arbitrais. Pero penso que dicía que deixar un pouco máis xa pasada a temporada, ahora iniciada esta, vai de líder, olvidarse un pouco dos árbitros e non cargar tanto. Ahora fan un comunicado novo, dice que Florentino que vai levar hasta FIFA, o sea, penso que tiña que deixalos tamén un pouco tranquilos, porque salen xa bastante condicionados no tema cando lle pito Madrid, porque a verdade é que ahora mismo os protesta todos, ¿no? Entonces, eso penso que incluso hasta lle perjudicial para Real Madrid, aparte co canal que ten de televisión, que está cargando, en lugar de botar os reportajes, cargando todo o día contra os árbitros,
penso que non lle vai a beneficiar nada, Diga que outra cousa, claro, sí. Sí, que seguramente se perxudique máis do que lle vaya a beneficiar, pero é que tamén un pouco protestar, non protestar, facer pública a evidencia. A ver, sí, que pero, os números son demoledores, imagínate que Fernando, imagínate que en lugar de ir de líder, que ainda non perdeu, pois que o Madrid perdera xa 2 partidos ou fora por mitad da tabla, entón estamos perdidos. Pero é que podería haber pasado perfectamente. Claro. E van 4 de Liga contra o Mallorca, contra a Real Sociedade, podería haber perdido perfectamente se é polos señores Trencillas. A ver, eu como aficionado de fora... O día seguinte recoñecen o seu error. A mí non me parece que sexa unha persecución, sempre o digo, pero nin contra Madrid, nin contra Barça, que moitas veces protesta tamén o Barça, protesta o Atlético. Eu penso que en xeral que creo que terían que ir a clase. Que non teñen mala uva. Bueno, non, creo que non, pero eso sí, que o nivel tiña que subir. A día de hoxe estou convencido de que sí teñen mala uva. Non sei, ese sería moi grave, evidentemente, se realmente fose así. Bueno. A mí me parece que o nivel de arbitraxe en España, que hai árbitros moi bons, pero a media como que está por debaixo da calidade que teñen as competicións. E a min é o que me parece. Aí o que tiña que facer o VAR era ver o chamado, que é do que se queixan, que chamara a Gil Manzano, que non o chamaron, porque observar a xogada, pero aí foi onde se creou a polémica e a protesta e a tarjeta a Xavi, porque por que non o chaman para que vexe a xogada? Porque a veces teñe que rectificar e ver que se ha equivocado, pero o línea tampouco lle axudou nada, que estaba ali ao lado. Claro, é que o problema aos dous, unha persoa se pode equivocar, pero a ver, pois non. É que o problema está tamén, como decía Fernando Blanco, é que o VAR moitas veces ás veces entra cando non ten que entrar, outras veces non entra, claro. E o aficionado queda un pouco como dicindo, bueno, a ver, isto como é? O aficionado e os propios xogadores e os técnicos, claro, non? Sí, pero vou dicir que eu non sei cando é fora de xogo e cando non, xa. Non sei. Fernando, ti como técnico, o feito de que cada ano digamos que introduzan novedades e matices, tamén un pouco que supoño que as explican aos entrenadores e aos clubes a principio da tempada, pero eu non sei se o teñen claro, Fernando. Non o teñen claro, porque penso que máis claro foi Xavi, o adestrador do Real Madrid, cando se acercou a Gil Manzano e dixo, eu creo creer en vos, pero que mo poñedes moi complicado, moi difícil, claro, que se pode equivocar desa forma tan clara, ¿no? Entonces, se explican as xogadas, e de feito chaman a reunións a Federación Española de Fútbol, que van a Rozas, e lles dicen das novedades, pero que despois eles aplican o reglamento como lles parece, como sempre al criterio de cada un, pois aí non tens nada que facer. Para él, é roxa, sin embargo depois escoitas a moitos exárbitros, porque os que están en activo non os deixan falar, que dice que non, árbitros que foron incluso internacionales, e que non debía de ser expulsión, e que había que ter ido ao VAR a observar a xogada, o sea que sempre queda esa dúbida que non sei por que leva tantos anos. Ahora o único que lles fixeron foi que non se pronuncia o segundo apellido, pero a nivel futbolístico pouco melloraron. Bueno, eu creo que van a peor que cada ano que pasa. Mira, é que xa estamos botando de menos aqueles tempos de Guruceta, Muro e Ramos Marcos, de verdade. E aqueles apelidos, non? Acebal Pezón, lembro. Sí, bueno, agora xa se nos poñemos un pouco así en tono de broma, non? A mí hai un árbitro en segunda división, o que pitou de Leganés Deportivo, que o levo seguindo anos porque que ese home naceu para ser árbitro. Arcediano Monestrillo. Sí, pues tamén. Sí, no, con todo cariño, que suba a primeira ese colexiado, por favor. Con todo cariño, pero sí que son apelidos pouco comuns e como moi musical, non? Sí, ti pasas lista no colexio e ese rapaz estaba chamado a ser árbitro, ¿no? Arcediano Monestillo, madre mía. Bueno, decimos, a fin de semana que ven o Real Madrid xoga contra un rival que este ano comezou forte, o Español. Que vos parece ese partido? Fernando Blanco. Bueno, eu penso que ahora mismo ao nivel que está o Real Madrid, penso que non ten
non ten rival, ¿no? Está ahora que únicamente cando se enfrente aos grandes sí que está nunha boa línea o Español, pero o Español sempre foi casi como un filial do Real Madrid. De feito, cando xogaban no antigo Sarriá, en Barcelona había máis xente do Real Madrid que do Español, e sempre se levaron moi ben porque lle cedeu sempre moitos xogadores. Un deles foi incluso Lucas, que xogou ali, o sea, quero decir que sempre se levaron, pero o Español, a pesar de que está facendo unha gran temporada con Manolo, o adestrador, pero vamos a ver que resultado saca hoxe que xoga o Español en casa con Mallorca, pero non creo que vai a ser rival para que lle plante cara ao Real Madrid no propio Bernabéu e ante 80.000 espectadores. Aí eso é moi complicado. Entonces, eu se teño que poñer na quiniela, poño un 1, o sea, non espero aí o factor sorpresa co Español. O sábado ás 4:15 e tamén pos un Fernando San Pedro. Sí, en teoría, a teoría dice que sí, pero nesto do fútbol a teoría val pa pouco normalmente. Bueno, a ver, xoga hoxe o Español, a ver que fai hoxe. De momento sí, nos 3 partidos anteriores parece que empezou con millor pé co ano pasado, a pesar de que lle roubaron a súa, bueno, lle ficharon a súa estrela, a Joan García, que estou desexando que vaya ao campo do Español, porque a pitada vai ser bonita. O sea, ten calquer equipo do mundo o que pode ir e vai, o único que non debe. Pero bueno, en fin. Pero por que non debe? Por que non debe? Porque vos sabedes eso del enemigo de mi enemigo es mi amigo, ¿no? Pois eso é o que lle pasa ao Español, que se hai alguén que deteste máis ao Barcelona que o Real Madrid é o propio Español. Por que? Porque conviven con eles todos os días. Eu teño amigos pericos e de verdade que é un sin vivir, valga a redundancia, vivir en Barcelona e ser o Español. Pero os xogadores son profesionais, Fernando. Os xogadores, lóxicamente, se lle dan o Barça coa proxección que ten, coa cantidade económica, pois, oye, que vai facer o rapaz? Un rapaz da canteira do Español de toda a vida, que leva aí dende neno, que dicindo por activa e por pasiva que el Español. E se hai un equipo, por eso digo, se hai un equipo de todo o mundo, porque a día de hoxe Joan García podría ser titular en calquer equipo do mundo. Pero cantas ofertas tivo Joan García? Non sei cantas ofertas tivo, pero entonces... foi a coller a única que non debía. Bueno, a única o mellor que lle fixeron e colleu o tren, que o mellor lle pasaba o tren e non lle volve a pasar. Tiña ofertas da Premier. Te imagínate que eres futbolista do Madrid e resulta que non xogas moito e te ven ao Barcelona e te dice: Fernando San Pedro, nos gusta como xogas, te vamos a facer a oferta da tua vida. Non vas? Sí. Non vas? Pois depende. A ver, si sinto uns colores como se supón que... Pero vamos a ver, os colores dos euros. Sí, bueno, son claro, profesionais, xa quedou claro. Pero bueno, en fin, falamos do Español. Bueno, ainda non o vin esta tempada, pero bueno, sí, en teoría non debería ser un rival que plantexe moitos problemas, pero bueno, como no Bernabéu todos se crecen, mellor dito, contra o Madrid todos os equipos se crecen, non fan como Valencia habitualmente, que cando xoga contra o Barcelona xa sal derrotado. Bueno. No, a ver, como quedaron no ano pasado? Non me acordo, pero creo que perdeu de goleadas as dúas e creo que na Copa tamén, ¿no? Efectivamente, vale, moi ben. Xa está, non hai máis que decir, señoría. Bueno, non lle pasa só o Valencia, lle pasa máis equipos. Bueno, o Español seguro que plantexa cara, pero sí, o Madrid debería solventar o partido sin maiores problemas, non confiarse en ningún momento, porque quizá o maior enemigo dun futbolista, sobre todo dun futbolista de élite, ganador, campeón, é a sobradez, o exceso de confianza, que é o que lle pasou ao Real Madrid o ano pasado, que tiña tanto exceso de confianza e se creían tan superiores que non ganaron nada. Soe pasar, penso eu que é o que lle vai pasar ao Barcelona este ano, Pois mira, eso, estou pensando eso que diste, me dá moito medo que lle pase o Deportivo, non porque, a ver, salvando as distancias, pero en segunda división
parece que a plantilla está ben confeccionada. Eu teño moito medo, fíxase que nestas 5 xornadas que se levan o Depor está demostrando que pode estar aí se eles o queren e teñen confianza, pero teño medo que vayan desobrados. E un xogador que a mí me dá moito medo é Jeremai, porque o vexo como, evidentemente está empezando a tempada, pero o vexo como que ahora xa é unha estrela e como empeza a facer cousas, bueno, desas diabluras que fai el sobre o campo, pero como teño medo, non? Que un pouco que o Deportivo poda pensar que xa está todo feito e que este ano si. Fernando Blanco, ti que crees como ves o Deportivo, que evidentemente fixo un partidazo esta fin de semana, pero que era contra o Mirandés, e o Mirandés non é o da semana ou da pasada campaña, No, bueno, a verdade é que o Depor fixo un gran partido, no? Eu, cando vin a alineación inicial, me sorprendeu moito que metera todo o potencial, digamos, que ten de arriba, con Mella, Jeremai, con Soriano, con o mismo o dianteiro centro, pero Munateri, la verdade é que non me esperaba eu un partido así tan brillante, tanta goleada. Así que falabas ti do tema do equipo rival, bueno, pouco a pouco, porque me parece que foron 22 fichajes os que fixo para acoplar toda esa xente. San Justo ten moito traballo, a maioría son cedidos de equipos da primeira división, e iso, pues bueno, lle levará un tempo acoplalos, pero sí que é verdade que para o Depor este partido foi un paseo, e aparte, pues bueno, que falamos xa en outras ocasións, que salen os do banquillo, a temporada pasada non sabíase quen poñer, e agora resulta que fan mellor que os que están de titulares, e sale Zaca e che mete en 10 minutos 3 goles, o sea que hai unha competencia tremenda, e quizá por eso tamén ahora mismo non brilla tanto Jeremai, no sentido de que o ano pasado, a temporada pasada marcou 15 goles e 15 asistencias, e ahora, pues bueno, levamos, creo que son 5 partidos, e meteu un de penalti, e eso non lle está gustando moito, e se encima se retira do campo o adestrador, xa vimos con que cara saleu, no? Se non lle gustou nada que hubiera cambiado. Entonces, bueno, hai que ter moito cuidado con Jeremai, porque ahora mismo é un referente en este equipo e non o podes ter en conta. Bueno, e hai un referente tamén que a mí me o sigue parecendo, que é David Mella, e que parece que se deu conta de Hidalgo, porque aínda que o fai xogar en outra posición totalmente tamén na banda, pero máis atrasado, a verdade é que está respondendo e pouco a pouco vai collendo o tono. De feito, ahora se vai notar que non vai a estar, porque vai estar un mes con a selección, pero tamén David Mella pues parece que entra nos planes de Hidalgo. A min me parece que, non sei que pensades vos, que o Deportivo fichou ben e que o Deportivo pode estar aí en postos de ascenso directo. O medo que me dá é, primeiro, esa autoconfianza de que falaba antes San Pedro, e tamén que a moral, como en outros anos se veu, que poida pasar factura se o mellor ven un revés inesperado, non? A primeira derrota mellor que veña, que se veñan abaixo, porque o Deportivo en eso é moi pupas, non, San Pedro? Ou non? Bueno, non é o pupas por antonomasia. Bueno, nos últimos anos do fútbol español, eu penso que máis pupas que o Atleti o Depor, No. Home, a ver, perder unha liga na casa de penalti, home, eso é terrible, Bueno, me estou acordando dun cántico que se ten gracia, que un cántico que se lle fai ao Atlético Madrid ahora últimamente, que dice algo así como: llorasteis en Lisboa, llorasteis en Milán e llorasteis en el Metropolitano con el penalti de Julián. Por eso te digo, pero normalmente sempre se chamou pupas, pero o Deportivo nos últimos anos, mira esos dúas tempadas en Primeira Federación, o ascenso frustrado co Albacete en Riazor, non hai tantos anos, hai moi pouquiñas. A ver, somos pupas, Eu non o chamaría ser pupas, o chamaría autovictimismo. Non sei, Sí, vale, unha serie de catastróficas desdichas que suceden por épocas, igual que tuvo a súa época gloriosa, que todos recordamos, pois estes últimos anos pois foron un pouco reverso da moneda, non? Bueno,
Actualmente, eu creo que non é, por exemplo, o caso de Jeremai non é para lanzar as campanas ao bo de momento. Acaba de empezar a temporada, eso parece que están todos enchufados, pues, non me parece que nin siquiera criticable nin comentable que Jeremai pues, que de momento non despertou, non está sendo esa figura que se esperaba. Bueno, vamos a esperar un pouquiño. Non creo que se lle suba a cabeza e se crea o novo Neymar. Non creo que sexa para tanto, non? Si evidentemente pode ter un rapaz e pode ter o ego un pouquiño máis hinchado, pero a verdade é que eu non tiña coñecemento de como actuaba Antonio Hidalgo, pero estou vendo que é un moi bo xestor de vestuario, que é cousa moi importante nun adestrador, non? E bueno, pues parece que tenga todo o mundo enchufado, incluídos os que acaban de chegar, e xogadores pues como da Curi, que o Percebeiro, que lle chaman, non? Vaya. Creo que lle chaman así por esa pequena anécdota que sucedeu aí un pouco antes do verán, de que caeu ali estaba sacando un selfie. Non estaba os percebes, Bueno, que o que o vin a tempada pasada parecía un xogador sin chispa, que estaba pues, por estar, non? Pero agora se lleve tamén máis, non o digo solo por este sábado, o que sempre vexo, se non podo ver o partido inteiro, pues vexo os resumos do Deportivo, se lleve máis, parece outra, hasta ten outra mirada, non? Vai tendo esa mirada de tigre que teñen moitos xogadores que igual o ano pasado non tiñen. Eso supoño, quero creer que é mérito pois tamén do entrenador e do bon momento que está atravesando o Deportivo. Non son perfectos, claro que non, que van perder partidos, pois claro que sí, é máis na segunda división que está todo sempre moi igualado, non? Que podes ascender a primeira perdendo 10 ou 12 partidos. Sin embargo, en primeira non ganas por unha Dios, liga. Por Dios, non digas eso, por Dios, 12 partidos non que xa nos afunden. No, pero é unha realidade, en primeira división ti non ganas a liga se perdes 10 partidos. Sin embargo, en segunda sí podes subir perdendo 10 partidos. É moi igualada, sí. Empatando outros 7, 8 ou outros 10. O sexa que bueno, hai moita máis igualdade, pode haber algún equipo que se desmarque, que destaque, pode ser o Deportivo, por que non? Pero de momento, aquí tamén, igual que comentabas ti o do victimismo, o do Pupas, tamén somos moi dados, bueno, son, mellor dito, que eu non me incluo, non? Entre os xadreiros do Deportivo, non me considero, porque non é así, pero tamén son moi dados, ou sodes moi dados en xeral, a euforia desmedida. O sea, se ganan 2 partidos, xa ascendemos en novembro. Claro, partidos, por eso digo eu, que os propios xogadores tampouco se vayan a creer que porque vayan ben as cousas non hai que seguir. Aí vou eu. É que non é como se empeza, que é como se acaba. Aí vou eu. Estás de acordo, Fernando Blanco? Sí, home, o que pasa é que sí que é verdade que os partidos que se viron hasta ahora, eu penso que o Depor se ve moi superior aos demais equipos, a pesar de que con o Leganés foi o que máis dificultades lle puxo, penso eu, pero creo que o equipo ahora, claro, eles ven a plantilla, os xogadores non son tontos, a maioría se decía, bueno, xa sabía onde viña, porque os fichajes preguntan uns a outros que xente hai, entonces hai que ter en conta que así como outros anos criticamos tanto, este ano a verdade é que se fichou moi ben. Eu falaba de que xa dixen outro día que botaba en falta un referente aí arriba, un killer que metera 15 ou 20 goles, pero despois de ver o sábado, a verdade é que, bueno, me sorprendeu que Zaca metera 3 goles, porque Luís Visa sabíamos que era un gran xogador, se foi un xogador que se trouxe pagando a cláusula, pero non me esperaba ese despegue de Zaca. Así que é verdad que o Mirandesa estaba bastante entregado, pero penso que o que decía tamén Fernando, que este adestrador Antonio Hidalgo os leva moi ben,
non se casa con nadie, o mesmo se ten que retirar a Jeremai ou non entrar media de titular, outras veces, pois eso, sentar ao Luismi como só fixo, bueno, a ver si lle van acompañando estes resultados. Ahora, de momento, vai imbatido, sí que eu creo que un dos maiores problemas que ten este Depor, non sei se é pola presión dos siareiros, que observo que xoga moito mellor fora da casa, como pasaba a temporada pasada, que na casa, ¿no? Proba dele que en casa leva, me parece que un gol solo, que foi o que meteu Jeremai, bueno, non sei se meteu... Dani Barcia. Dani Barcia, o que meteu Dani Barcia, que o de Jeremai foi fora de penalti, pero o que meteu Dani Barcia eleva solamente un gol por 10 fora, me parece que é. Sí, sí. O sea que eso demostra que se encontra moito máis cómodo fora. Tamén é verdad que a maioría dos equipos, e sabendo do potencial deportivo, veñen aquí a cerrarse, a defenderse nun bloque baixo, con defensas aí de 5, e fora, lóxicamente, teñen que ir a polo partido, salir, e claro, aí o Depor con campo por diante che mata, que a velocidade que ten arriba é a xente de calidad, non? Entonces, penso que ahora mismo o equipo está rindindo a un gran nivel. Vamos a ver o Venres, que esta semana ten poucos días, ten menos días de descanso, a ver o Huesca, que además é o ex equipo de Antonio Hidalgo, que tamén está aí arriba, e vamos a ver como plantea ese partido, se van a vir a cerrarse ou vai tratar de xogarlle de tú a tú ao Deportivo. Vamos a ver si somos capaces de ver unha goleada en Riazor. O Gallá, se non é goleada, polo menos que gane o Deportivo e que se afiancen eses postos de arriba. A Fernando Blanco, a Fernando Sampedro, a Fernando Blanco, as dous moitísimas grazas. Respiramos fútbol, xa se nota, e ás veces o fútbol nos leva pola calle da amargura, pero non debe ser, que vamos a disfrutar o que podamos e a ver se nos deixan estes equipos, o Madrid e o Deportivo, e nos dan algunhas alegrías esta semana. Moitísimas gracias aos dous, ata a semana que ven. Pues nada, unha aperta. Unha aperta, gracias. Hasta logo.